polo rodar da vida. El gustaba tocar, a min contar, e foiche así. E comeza Afiando a Agulla. Boas noites, señoras e señores, 10-5, aquí en directo, en Nós TV, no Afiando a Agulla. Contanos, Sara, xa é mércores, en que vai consistir o programa de hoxe? Pois hoxe imos abordar varias cuestións. A primeira delas vai ser ese desencontro entre AGE, o BNG e o Partido Socialista por considerar os dous primeiros que este último lles fixo pinza co Partido Popular no Parlamento. Falaremos tamén do alarmante dato de que 9 de cada 10 mozos galegos desempregados non reciben ningún tipo de prestación. E por último, falaremos dese anuncio do Partido Popular de baixar o tramo do IRPF autonómico. Moitas gracias, Sara. Pois para comentarlo e analizarlo está con nós Millán Fernández. Boas noites, Millán. Boas noites. Pablo Carlos, boas noites e benvido. Boas noites e moitas grazas polo convite. E para completar a mesa, Antón Varela. Boas noites, Antón. Boas noites, un placer estar de volta. Bueno, hoxe tocache algo de traballo, sobre todo neste primeiro tema. Sara, que aconteceu hoxe no Parlamento Galego? Os acordos entre o Partido Popular e o Partido Socialista para a renovación do Valedor do Pobo, o Consello de Contas e o Consello de Administración da CRTVG ou a reforma precipitada do regulamento da Cámara veñen de abrir unha importante fenda entre a Alternativa Galega de Esquerda, Bloque Nacionalista Galego e o Grupo Mixto e o PSOE. Logo da Xunta de Portavoces, o viceboceiro de Alternativa, Xosé Manuel Beiras, deu por dinamitadas as pontes de diálogo cos socialistas. O voceiro do Bloque, Francisco Jorquera, censurou o cambalache entre os dous grandes partidos. O portavoz parlamentario do PSDG, Méndez Romeu, atribuiu as duras críticas de AGE e BNG a que se unirán nunha candidatura para as eleccións xerais, mentres que o seu homólogo popular, Pedro Puy, cree que a reacción do Bloque de Alternativa permite sacar conclusións do talante democrático de algúns grupos. Beiras cree que o acordo entre o PSDG e o PP provoca unha metamorfose na estrutura interna do Parlamento. Até o de agora existía o monopolio do Partido Popular, dicía Beiras. Agora pasamos ao duopolio, como a Coca-Cola e a Pepsi-Cola, que simulan unha competición entre elas que en realidade non existe, dicía o veterano nacionalista. Tanto Beiras como Jorquera denunciaron que o Partido Socialista e o Partido Popular acordasen, sen nin tan siquiera consultar os grupos da oposición, materias como a composición do Consello da CRTVG, o Consello de Contas ou unha reforma do regulamento parlamentario que o líder da Alternativa Galega cualifica de reaccionaria e agresiva coas minorías. Para Beiras, o acordo encádrase no esgotamento xeral do réxime nacido na segunda restauración borbónica. O histórico nacionalista subliñou que o Partido Socialista está en connivencia con esa metamorfose do nazismo que dirixe a escala europea Schäuble, relatou. Mais, tal e como están as cousas, ou ben hai un golpe de Estado estilo do que fixeron en Grecia, ou ben a cidadanía barrerá todo isto, remarcou Beiras. O Bloque, pola súa banda, non descarta emprender accións legais ante o proceso de renovación do Consello de Administración da CRTVG, por entender que se trata dunha ilegalidade manifesta que incumpre a Lei de Medios Públicos de Galicia. Jorquera considera que o pacto vulnera a mencionada lei porque ignora que a renovación do Consello de Administración do ente ten que ir acompañada da escolla dun novo director ou directora ou dunha proposta marco. Todo se debaterá finalmente no pleno extraordinario do vindeiro luns e martes. O Bloque cree que a mesma convocatoria do pleno extraordinario imposta polo Partido Popular en horario vespertino evidencia o desexo de minimizar o debate na opinión pública nun momento en que Feijóo quere presentarse como campeón da rexeneración democrática. O socialista Méndez Romeu, non obstante, cree que a reforma do regulamento da Cámara mellora notablemente a anterior e non prexudica os grupos parlamentarios. Pro voceiro do Partido Socialista, as críticas conxuntas do Bloque Nacionalista e de AGE evidencian a presentación da campaña electoral coa fusión destes grupos co obxectivo non de gañar o Partido Popular, senón de sustituir o PSOE como alternativa de goberno.
Ademais, criticou Méndez Romeu as descualificacións apocalípticas dirixidas a enterrar o réxime e preguntouse se Bloque e a Alternativa queren enterrar o réxime democrático para sustituílo polo sistema político venezolano ou a situación na que se atopa o goberno de Grecia. O voceiro do Partido Popular, Pedro Puy, cualificou o vindeiro pleno extraordinario como trascendente dos máis importantes desta legislatura, polo que supón de aposta polas institucións autonómicas e a normalidade democrática. Respecto ás críticas do Bloque e de AGE, asegurou que o único que tratan estes grupos parlamentarios é de entorpecer e distraer a atención con cuestións formais sobre o que se vai debater. Moitas gracias, Sara. Pois eso é o que acontecía, ni máis ni menos que o Valedor do Pobo, Consello de Contas e a Compañía de Radio e Televisión de Galicia, Antón, as acusacións por parte do BNG e de AGE desa pinza de Partido Popular e Partido Socialista. É que sinceramente eu non entendo nada. Eu creo que se perdeu a coherencia, se perdeu a memoria, porque cando estaba o bipartido, cando estábamos o BNG gobernando, cando estaba noutras instancias, ven que o BNG si se poñía nas comisións a negociar quen entraba na Radio e Televisión Galicia, quen entraba no Consello de Contas, non sei que. Eu non sei que pasa, eu creo que o que pasa é que se adiantan as eleccións. É que por iso a maquinaria ten que empezar. Sí, bueno, si temos unha chea de temas que Sí, de algún outro xeito teñen que ver coas eleccións. Pero eu creo que o que ha demostrado, o que demostrou o PSDG con a reforma do regulamento e cos novos asentos na RUTVG e no Consello de Contas é coherencia. Porque o que dixo o secretario xeral desde o momento que chegou a Secretaría e dixo que é dende as eleccións xa dende Pachi Vázquez, de que íamos intentar reformar o regulamento e que íamos, como non entorpecer a renovación dos órganos controladores. Pablo. A ver, o que dá mostra desta ruptura, que non é máis que unha construción dun relato preelectoral, non? Porque estamos a poucos meses das eleccións xerais, é evidente que hai que construir un relato, ese relato, pois, tanto BNG como AGE interesalles meter na mesma caixa a Partido Popular e a Partido Socialista. Pero tamén hai que contextualizar e saber cal é o papel que quere xogar o PSOE neste novo tempo político. Falabas antes, e acusabas o propio BNG, non? De dicir que antes se facía o mesmo. Antes negociábanse postos dun ou de outro xento, negociábanse comisións e funcionaba todo conforme os parámetros da vella política. O problema é que non estamos fai 5 ou 6 anos, estamos no ano 2015, imos por ano 2016, e que, polo tanto, utilizar os parámetros da vella política para analizar unha nova política con moito máis pluralismo, unha nova política que ainda non foi quen de explosionar os marcos legais coas que estamos xogando, pois, digamos que pode ser un pouco, pode convulsionar o propio Partido Socialista. Eu diría, o PSOE tense que facer unha reflexión, creo que é moi importante. Se quere estar coas reformas que plantexa o Partido Popular, quizáis nesta cuestión concreta, que unha renovación de cargos non é trascendente ou non é moi trascendente, pero vamos ter unha reforma da lei electoral no ámbito municipal que o Partido Socialista ten que dicir se está coa reforma do Partido Popular ou se respecta o pluralismo político existente, tanto a nivel nacional como a nivel estatal, e que, polo tanto, abre o resto de grupos parlamentarios para negociar, falar, acordar e facer política, que ao fin e ao cabo é o que se demanda, non? Outra cuestión tamén que nos temos que reflexionar é o propio papel do propio Parlamento galego, porque comentaba antes que os marcos legais teñense que adaptar aos tempos políticos e non aos tempos políticos aos marcos legais, e que, polo tanto, o mellor o que cumpriría realmente é unha reforma do Parlamento para recoller ese pluralismo político que a día de hoxe existe na sociedade galega, existe no Estado español e que se vai representar no sistema político e partidario. E tamén ten que facer unha pequena reflexión tanto o BNG como o AGE, porque aínda que é evidente que como dicía Beiras, ese monopolio que se transforma en duopolio, pero logo para negociar as deputacións pois non hai ningún tipo de problema en chegar a acordos co Partido Socialista. Isto encádrase dentro do que é a construción do relato preelectoral e tanto a uns como a outros teñen que reflexionar cal debe ser o seu papel. Un matiz informativo, non nos outros casos non o teño claro, pero no caso da CRTVG o peor sería que este cambio de consolidarse daría un pouco igual o resultado posterior nas eleccións legislativas. Millán. Bueno, ben, estou bastante de acordo co que acaba de dicir Paula agora, non? Así a grandes rasgos. Basicamente estamos ante organismos, non? Estatutarios que, bueno, que hai que reformar e tal. Estamos ante un... creo que aí concordo tamén, evidentemente, con Beiras, que bueno, do partido púnico, por decirlo así, que esa aspiración a ser partido único
e ademais estar implicado na corrupción hasta as cachas, por decirlo así, non podemos esperar moito, non? Pero do Partido Socialista pois espéraselle un pouco máis de man esquerda, non? A hora de negociar e de ser aperturista e de concebir o Parlamento como unha verdadeira Cámara de representantes que respete o pluralismo político que hai na rúa e que hai representada no Parlamento, non? A hora de negociar todos estes asuntos, non? Eu, bueno, basicamente creo que esa posición o que leva o PSOE a ir por un camiño contrario ao que está pedindo a maioría dos cidadáns hoxe, non? Que é precisamente eso, ser máis flexible, negociar máis e mirar tamén polas minorías, non? Digo eu, non? A hora de negociar todo tipo de tamén, neste sentido, os organismos estatutarios, CRTPG, etc. Antón, a ver, vamos a ver, o que non pode hacer o Partido Socialista é agora coller e marchar con todos os diputados para casa e non facer nada no Parlamento. As cousas tense que facer, as promesas tense que cumprir, é o que levamos falando durante 4 anos, é o que fai o Partido Socialista. O Partido Socialista, naturalmente, sabe cal é a situación do Parlamento galego, sabe cales son as maiorías e sabe hasta onde se pode chegar na reforma da elección desos cargos e da reforma do regulamento. Seguramente na próxima legislatura, tal como van as enquisas e tal como vai a vida política neste país, poderase chegar a acordos no que a renovación dos cargos non pase por ese sistema de vella política. En iso coincidimos, pero o que non podemos facer é marchar e deixar de facer os nosos deberes como diputados. Eu creo que está moi ben o que fixo o Partido Socialista, o pacto de coherencia, chegaremos a negociacións e seguramente a reforma na vindeira legislatura de todo iso, porque tampouco nos gusta, pero é que non podemos facer deixacer de funcións, non podemos levar os 18 deputados para casa e non traballar. Temos que facer esas cousas e temos, o principal, é cumprir coas promesas feitas nas eleccións. Crees que isto é revisable a posteriori? Claro, é revisable porque en cada legislatura vai dixíndose. O que pasa é que non hai agora ninguna forma, aunque o Partido Socialista quere e sei que quere, pero non hai ninguna fórmula de elixir os candidatos e de facer a reforma que hai que facer do Parlamento de outro xeito agora que o que acabamos de facer. E tiñamos que cumprir por coherencia. É o que ten que facer o Partido Socialista, coherencia. Bueno, a coherencia é evidente que cumpriuse cun mandato, pois un mandato programático, onde mesmo un mandato parlamentario, onde había que renovar unha serie de cargos, o tema CRTVG, Consello de Contas, poño entre aspas, entre pinzas o tema do Parlamento, non? Pero o Partido Socialista ten que facelo por responsabilidade. Moitas veces se fixeron cousas por responsabilidade, non? Eso, temos que facelo porque non podemos mandar os deputados para casa, non? Tamén se reformou a Constitución Exprés, esa reforma Exprés por responsabilidade porque non quedaba outra. Ese discurso do Partido Socialista, é dicir, fixemos isto porque non nos quedaba outra, o levamos no programa e o facemos por responsabilidade, moitas veces é un arma de dobre filo, non? Por exemplo, as declaracións que fixo neste caso que era, creo que era Méndez Romeu, comparando, é dicir, mira que eu non son amigo, evidentemente, de Venezuela e do modelo venezolano, non? Pero utilizar eses argumentos maniqueos, total absolutamente simplistas, de meter no debate do Parlamento galego, es que este nos quere levar a Grecia e a Venezuela, é dicir, digamos, establecer o marco onde non corresponde. Isto corresponde a un marco de reforma de órganos, de reforma do regulamento do Parlamento, e hai que falar en cuestións de maiorías e minorías e de maiorías reforzadas, que é o que hai que facer, non? Neste caso, introducir temas ou elementos como o tema de Grecia ou o tema de Venezuela, creo que non é interesante, non é intelixente e, dende logo, non é responsable porque sitúa o PSOE nun bando que creo que por electorado e por socioloxía electoral non lle corresponde. Por aí va eu... Perdón, vamos a Antón e logo Millán. Eu creo que eso é a tónica da interlocución entre os membros do Parlamento. Beiras chámanos do partido de golpistas e outro replica Grecia, Venezuela. Coca-Cola Pesicola foi eso. Coca-Cola Pesicola, fan todo isto. Eso é xa tono da vida parlamentaria. Creo que non hai que elevar eso como algo, están falando que son de Venezuela, tal. Eu creo que é a dialéctica propia de se ti me dis que és golpista, eu che digo que és chavista. Se ti me dis que non queremos facer unha ruptura... Eso dá un pouco a ver tamén o, digamos, o nivel que ás veces no Parlamento de Galicia, falo tamén por todos os grupos parlamentarios, en lugar de falar dos problemas que atinxen a cidadanía, falan de disertacións que ás veces
son pouco útiles, creo. Precisamente, A retórica noutros parlamentos tamén é moito mellor que nesta, A ver, mira, se din cousas moitos peor que pero tamén as se que din facemos. cousas moito peores noutros moitos parlamentos do mundo, no británico, en todos lados hai, incluso en algúns parlamentos andan a paus, o sea que tampouco nos poñamos. Bueno, polo menos a día de hoxe nos parlamentos podes dicir o que se queira, non? Sin perigo para o diputado. Eu digo que iba a ir por aí, non? No trazo grosso das palabras de Méndez Romeu, non sei a que ven comparar que esa hipotética alianza entre BNG e AG vai a levar inexorablemente a un réxime venezolano ou griego, que ten que ver Grecia con Venezuela, non ten nada que ver, non sei. Entra dentro desa retórica, desa dialéctica, pero eu creo que non lle convén ao Partido Socialista ir por aí. Creo que os seus aliados naturais, aínda que hoxe pareza que eu, de maneira tácita, en este caso, de maneira explícita, sexa o PP, realmente a cidadanía que o apoia, a base social que o respalda, creo que non lle convén ir por aí porque esa base social seguramente este moito máis preto das teses de Hagen, neste caso, que... Veña, Antón, e pechamos este tema, vamos ir a vídeo. Pero eu creo que o que ve a cidadanía, que, por exemplo, a reforma do regulamento do Parlamento, que fai un control das ausencias dos deputados, que permite a asociacións cidadáns ir ás comisións legislativas de cada lei, permite que ahora as minorías do Parlamento podan facer comisións de investigacións que antes co rol do PP non podían. Eu creo que eso é o que hai que contar ao cidadán. Obviamente ao Partido Socialista lle gustaría outro regulamento moito mellor, moito máis aberto, pero coa maioría que ten o Partido Popular e coa situación política que está, e para facer a coherencia e cumprir as súas promesas, ten que facer iso. Non estamos pactando con PP ni a lei electoral municipal, non estamos falando de abrir a institución do Parlamento, estamos hablando de renovar os cargos que hai que renovar por lei e por mandato. Pablo Carlos, vamos a vídeo xa. Sí, a ver, incido na cuestión que comentaba anteriormente, non? Na política hai que escoller interlocutores, neste caso o Partido Socialista escolleu o Partido Popular por imperativo legal ou por imperativo político tamén, en lugar de ter traccionado a BNG e AGE para achar un acordo unánime nese sentido, non? Isto non quere dicir, ollo, que eu entenda que tanto BNG como AGE tamén xogan un papel que lle convén moi ben e tamén lle é rentable electoralmente, que é o papel do victimismo, é dicir, o duopolio, o bipartidismo, a restauración borbónica, toda esa retórica que sí que contenta certa parte do electorado e que lle ven ben, pero iso non respeta, digamos, os tempos actuais e creo que a reflexión, para mí a conclusión fundamental é cale o papel que o Partido Socialista, para mí iso xace é cale o papel que o Partido Socialista quere xogar neste tempo político. Para min eso é fundamental e o que é o subxace deste... Está ben demostrado nas cidades de Santiago, nas cidades de Coruña, na cidade de Ferrol, nas diputacións, está ben demostrado. Quizáis ainda non no Parlamento, porque quizáis nese Parlamento ainda quedan resquicios da bella política, pode ser, non esa disociación entre aparello partidario e aparello parlamentar. É o que levamos falando durante 4 anos desde que empezou este novo tempo político, é cumprir as promesas. Con AGE, con o BNG non se pode cumprir as promesas porque ten entre os dous 14 diputados. Hai que alcanzar unha maioría para reformar o regulamento. Matemáticas e coherencia. Se non podemos, temos que facer as promesas que nos dixemos nas eleccións. E o que estamos facendo é coherencia, non é por nin imperativo legal, nin por outra cosa. É soamente coherencia e promesas cumpridas. Bueno, tempo dará de sí este debate sobre a renovación dos cargos na Compañía de Radio Televisión de Galicia, o Consello de Contas e o Valedor do Pobo. Ímonos ir agora a vídeo porque esta tarde, onte estivose falando Iquino afiando a agulla, o caso desa nena coruñesa discriminada no complexo hípico de Casas Novas por falar en galego, e ata ali hoxe desplazáronse cidadáns para amosar o seu rexeitamento a este comportamento. Isto foi o que aconteceu hoxe pola tarde no complexo hípico de Casas Novas. Este caso é un caso resposta que mandaron á mesa é que debeu ser todo froito dunha mala interpretación dos feitos. Ni siquiera toman a molestia de negar o aconteceu aquí. Non sabemos que interpretación pode ter o feito que tamén se dirixa a unha nena de 10 anos
lle diga que non pode hablar gallego, que a súa obligación é hablar español ou lindezas deste tipo continuadas ao longo dunha semana. A nos que nos parece unha actitude absolutamente desprezável e máis xa non só as persoas que se dirixiron nestes termos a unha nena de 10 anos, sino a propia empresa que non tomou en ningún momento ninguna medida para solucionarla. Limitouse a devolver os cartos como se xa fose a cuestión e non solucionar o problema no propio centro, un problema que ademais é responsabilidade desas empresas, destes tipo de centros e en xeral dos equipamentos de Bran de solucionalos e darlle solución inmediata. Nos desde a mesa diriximos tamén a Secretaría Xeral de Política Lingüística para que actúe porque quen ten a obriga de facelo e de velar para que se cumpran os nosos dereitos como persoas que queremos falar na nosa lingua no noso país. Dirixímonos tamén ao Valedor do Pobo e o que agardamos é que se tomen medidas xa inmediatamente, que o centro tomen medidas e que se tomen tamén medidas por parte da administración. Bueno, pois esa era unha pequena intervención de Marcos Maceira, non se escoitaba moi ben, escoitábase con ese eco, despois poderelo ver integramente na páxina web. Pridos unha brevísima opinión sobre isto que acontecía en Casas Novas. Pois é terrible porque non vivimos nunha sociedade normal, é dicir, que aconteza este tipo de cuestións a día de hoxe co idioma, pois dá ver que estamos, tanto dende o punto de vista social como dende o punto de vista das políticas públicas que se desenvolveron ao longo destes anos, a nivel de concienciación social, a nivel de introducción do galego, tamén no ámbito empresarial, en moitos ámbitos, pois a verdade é que aínda queda moitísimo traballo que facer. Este tipo de discriminación é intolerable nestes momentos actuais que estamos a vivir, dende logo a total absoluta reprobación e vamos, se por min fora, todo tipo de empresas ou asociacións que utilicen esta actitud galegófoga co idioma, pois dende logo non terían o meu apoio, nin o meu consumo, nin nada polo estilo, e creo que é unha actitude militante que debemos tomar. Xa non está aquí entre nos Rosalía Mera, pero polo que dicían era unha muller sensible á cuestión do galego, tiña esa fundación Paidea Galiza, non sei que pensaría destas cousas. Sempre en quedan resquicios a veces do paleolítico pasado de Galicia, este é un caso. Eu creo que a discriminación, bueno, neste caso, a reacción é obvia da cidadanía e creo que é a reacción de todos, de que esta situación non podese ver con normalidade, nen que é unha forma normal na vida. Eu creo que todos os partidos, espero, que condenemos este suceso. Millán? Bueno, eu non coñecía o caso, como agora non escoitei ben o tema, fío un pouco por o que estades Pois o caso, contámoslo para aqueles claro, que tamén, porque non o expliquei moito... Un caso de discriminación por... Sí, non o expliquei moito porque onte Sara Torreiro estivo aquí no programa comentando a cuestión. Resulta que nun curso de hípica dos que se fai en Casas Novas, unha desas alumnas era, pois neste caso, unha nena de 10 anos que a monitora lle dixo que lle falara ben, que en castelán, bueno, unha nena de 10 anos, claro, a nena contou os pais un pouco escandalizados. O de fala ben xa o di todo. Pouco que engadir o que acabades de dicir, non? Parece mentira que a estas alturas, pois... Non sea bárbaro, non? Hable español. Ese anuncio, non, do franquismo. Non sea bárbaro, hable el idioma cervantino. Correcto. Bueno, vamos irnos a unha chamada que temos por aí con Miguel Bouzó. Miguel Bouzó é militante de Galiza Nova, tivo que estar recluído na súa casa en arresto domiciliario durante un día con outro compañeiro del por realizar un mural. Penso que xa o temos do outro lado do teléfono. Boas noites, Miguel. Hola, moi boa noite. Boa noite. Como levaches ese arresto? Bueno, pois levámoslo, pues dentro do que cabe ben, porque estamos, recibindo numerosas visitas, non, de compañeiras e de compañeiros que, pues acreditan que é unha auténtica injustiza o que estamos a vivir e, pues tamén veñen un pouco a solidarizarse coa causa, non? Contanos, como chegastes a estar recluídos coa obrigatoriedade de estar na casa sin sair durante un día? Como chegastes a esa situación? Ben, bueno, non estamos na casa precisamente, é un arresto domiciliario que estamos cumplindo na sede do BNG en Pontareas, porque, permitironos escoller ese sitio, non? Entón, chegamos a esta situación, pois, por un mural que realizamos xa no inverno do 2013 en defensa do ensino público galego,
o mural rezaba a ensino público galego, non a LONCE, e cando realizábamos este mural, presentouse un axente da Garda Civil no lugar para identificarnos a petición do alcalde de Mondariz, Julio Alén, naquel momento, do Partido Popular, que posteriormente mandou presentar unha denuncia contra os mozos e mozas que realizábamos ese mural. E, bueno, despois tuvestes, me imagino, un xuizo, non? Claro, despois, meses despois, no 2014, fomos a xuizo, dese xuizo saiu a condena, 4 días de arresto domiciliario máis unha sanción económica que ainda está pendente de cumplir. Están á espera de que o Concello lle mandase o orzamento de canto suporía esa sanción económica. Xa digo, de momento non recibimos esa comunicación. O que si recibimos foron esa condena de 4 días de privación de liberdade, de arresto domiciliario que se nos impuxo por realizar un mural que, en principio non nos creemos delincuentes, creemos que defendíamos unha causa xusta, como é un ensino público galego que parece ser que causaba pánico, no aquel momento o alcalde de Mondariz, en xeral nas filas do seu partido, do Partido Popular. Bueno, comentábasme, corrixíasme que ese arresto domiciliario non o estades facendo no vosso domicilio, sino na sede do BNG. Imagínome que así rodeado da xente que vos quere, as cousas levanse mellor. Sí, evidentemente levase moito mellor. Estamos aquí, ademais de estarnos, estamos recibindo as visitas de compañeiros e compañeiras nacionalistas, tanto de BNG e de Galiza Nova, como de xente de fora, compañeiros, amigos, familiares que se achegan a xunto a nosa, incluso o alcalde daqui da localidade de Pontareas se achegou a xunto a nosa, estivo con nós, porque, como viña dicindo, que consideran unha injustiza este arresto, e repulsan un pouco esa actitude represora do Partido Popular. Pois moitas gracias, Miguel. Damosche un forte saúde, unha forte aperta desde aquí, desde Santiago. Moi ben, pois boa noite, gracias. Boa noite. Non cabe máis que... Miguel Bouzó, eu creo que non... Que solidarizarse co caso e que, pararse a pensar que efectivamente, a lei Mordaza e toda esta involución que estamos vivindo a todos os niveis de suspensión ou excepción democrática, que o paga moitas veces a mocidade máis consciente e combativa, e que eu creo que é inaceptable, non? Que pasen estas cousas. Tampouco coñecía o caso e, non cabe máis que solidarizarse con... Era un pequeno breve que non queríamos deixar de contar aquí no Afiando a Agulla. Imos xa co seguinte tema de discusión. Sara, contanos. Pois imos con datos alarmantes, porque dende que o Partido Popular chegou ao goberno de España no 2011, o paro medrou en máis de 33.000 como lles dicía, o paro medrou en máis de 33.000 persoas na nosa comunidade, en Galicia. Curiosamente, o número de persoas en protección absorbeu todo o crecemento, e non só absorbeu todo, senón que hai 7.075 persoas máis que estaban protegidas hai 4 anos e que agora non están. Así se tira dun novo estudo da Fundación 1 de Maio, elaborado por Enrique Negueruela, membro do Consello de Emprego, Economía Social e Relacións Laborais deste organismo. Nel debulla as cifras para determinar a protección real da cidadanía sen traballo, contrapoñéndoa á denominada taxa de cobertura, que basa a súa porcentaxe só nos parados rexistrados nas oficinas de emprego, pero non na enquisa de poboación activa, nin en todas as persoas sen emprego, que se situaría nuns 20 puntos máis. O número de persoas paradas desprotegidas aumentou en Galicia desde que Rajoy chegou ao poder en case un 30%, 9 puntos máis que o incremento no conxunto do Estado español. De ter en conta as últimas cifras da enquisa de poboación activa do segundo trimestre do ano, xa que logo o número de perceptores de prestacións sitúase nos 33.475 persoas, máis de 7.000 menos dos que había cando o Partido Popular accedeu a Moncloa, pero con 33.000 desempregados máis. Así, a taxa de protección no país sitúase no 29,8%, case 3 puntos menos que no trimestre anterior, case 8 menos que no mesmo trimestre de 2011, e tan só 2 puntos superior á media estatal, un diferencial positivo que continúa a reducirse a cada estadística. En Galicia, menos de 1 de cada 3 parados recibe prestacións,
A taxa de desprotección do 29,8% é de 7,8 puntos menos que no mesmo trimestre de 2011, polo que de terse mantido a mesma taxa, agora habería case 20.000 persoas protegidas máis. Hai, en definitiva, case 180.000 parados que non percibe prestación ningunha. Unha situación que é moito peor para as mulleres, que teñen unha taxa de protección de 10,5 puntos menor que a dos homes. Pero peor é o caso dos mozos e mozas galegas menores de 30 anos. Tan só un de cada 10 percibe prestación, menos do 10%, en concreto o 9,8%. O que é o mesmo, 9 de cada 10 mozos e mozas desempregadas non reciben achega ningunha. Hai, xa que logo, case 55.000 mozos sen prestacións e menos de 6.000 con elas. As mulleres novas teñen unha taxa de protección 5 puntos superior aos dos homes. Moitas gracias, Sara. Levamos moitos meses coitando por parte do goberno español que a economía está mellorando. É certo que hai crecemento económico, o PIB medra, as previsións para os próximos anos é que medre, pero cando falamos de emprego, cando falamos de ocupación, non semella que haxa esa correlación e, sobre todo, cando falamos de xente sin prestacións, pois os datos que comentaba Sara, 9 de cada 10 mozos, menos de 1 de cada 3 dos asalariados galegos non cobran prestación. Non sei como vedes este desasuste, mensaxes do goberno continuado de medre económico, perspectivas macroeconómicas boas, pero cando baixamos o terreno, pois non se será emprego ou emprego que se será de baixa calidade e as prestacións non acaban por chegar a xente. É a mesma política que está... A política polaca, eu estive vivindo durante un ano en Polonia, é casamento mismo. Polonia crece unha barbaridade, macroeconómicamente vai que é unha maravilla, pero logo socialmente ves nas rúas xente empobrecida, non hai prestación para os xoves, os xóvenes cando poden emigran para Reino Unido, pois creo que é o modelo que están practicando aquí, ese modelo da dereita europea. Cada vez hai menos becas universitarias, hai máis paro xuvenil, e máis co goberno de Feijóo, que ha aumentado máis de 20% desde que chegou o goberno de Galicia, eso que iba a salvar a patria galega. Encontramos nunha situación... Creo que eran 100 días, non? Naquela famosa campaña. Os grandes 100 días do señor Feijóo. Daquel contrato con Galicia. Confundiuse, non eran 100 días, eran 100 anos. Eu creo que eso é o que está pasando. O problema tamén é da emigración, cara, que non estamos retornando toda esa masa de xente xoven moi preparada que está indo a vivirse fora. A ver, se fixéramos unha radiografía do que é a mocidade galega, pois a verdade é que o panorama é certamente desolador, non? Porque, estamos nun contexto, como se decía antes, non? As cifras macroeconómicas parecen que repuntan, pero a traslación á economía real parece que aínda non é perceptible, non? Iso é pola propia estrutura económica do sistema económico español e digamos, por outro tipo tamén de políticas públicas que existen dentro da Xunta de Galicia e tamén dentro do goberno do Estado. Sí, porque no caso español, pleno emprego é ter un 6, 7, 8% de paro. Correcto, que se chama paro estructural, non? A mocidade galega vive un contexto complicado. Decíamos que 9 de cada 10 mozos non reciben ningún tipo de prestación. A xente que está no paro, evidentemente, é que tendo traballos de 15 días, tendo traballos moi pouco remunerados e que non tes capacidade legal para xerar prestación e, polo tanto, ainda que traballes de xeito temporal, non podes recibir ningún tipo de prestación e, polo tanto, non xeneras tampouco nin impostos nin nada, evidentemente non se pode a mellor soster, dentro do punto de vista da Xunta de Galicia, os servizos sociais, mellores políticas de mobilidade, baixar as taxas, subir as bolsas e que, polo tanto, estamos a vivenda, acceso a vivenda, é dicir, onde queda esa renda básica de emancipación? Esa renda básica de emancipación... Hai unha proposta do Partido Socialista recente, non? Esa renta mínima vital. Sí, porque, ao fin e ao cabo, digamos, estamos vindo un contexto onde a situación de pobreza, porque hai que dicilo ben claro, existe pobreza. Pobreza en termos relativos e tamén en termos absolutos. É a non xeración de paro, familias... Nenos malnutridos, non? Nenos con malnutrición, moitas máis solicitudes de risga, colapso nos servizos sociais. O Colexio Oficial de Traballo Social ten explicitado que estamos vivindo colapso nos servizos sociais e isto deriva dunha situación económica, dunha situación social pois moi alarmante, non? Entón, o que vemos é precariedade laboral e, aparte diso, outro elemento que no que era a estrutura social da antigüidade, que era a mortalidade catastrófica,
ahora mesmo substituíse pola migración, polo drama da migración. Entón, esa xuventude, esa mocidade máis preparada de historia, eso que levamos escoitando moito tempo, pois a verdade é que non está para nada pois redundando ou devolvendo a sociedade ese esforzo que fixo para a súa educación. Millán, que che parece esta proposta do PSOE de renta mínima vital? Porque contra Podemos, despois daquela proposta nas europeas, escribíronse ríos de tinta, verteronse todo tipo de opinións, isto é imposible. É certo que no caso da proposta do Partido Socialista non é universal, pero sí que aposta por unha renta mínima vital. Entendo que un pouco pensado para eses casos, non? De xente que non chega esas cotizacións. Por un lado, é unha proposta que eles califican de posible, considerando que outro tipo de propostas son imposibles e utópicas. Eu creo que non. A renda básica é algo que está estudiado por xente preparada, que ten moi ben estudiado o tema e que sería perfectamente poderíase levar a cabo. Entón, o PSOE trata ante esa presión de Podemos e de todo o sector máis á esquerda do Partido Socialista de introducir ese tema na axenda, ante a gravidade da situación, eles propoñen algo, pero algo que non ten nada que ver precisamente coa renta básica. Pero eu quero volver un pouco ao dos datos, e o que evidentemente concordo cos dous neste caso, son os datos completamente inaceptables, alarmantes. Este é o contraste que hai entre o que vende o Partido Púnico, que é unha recuperación, que todo vai mellor, que hai crecemento, etc., e as consecuencias sociais da crise que se ceban especialmente cos mozos, pero en Galicia, que efectivamente foi unha avanzadilla no conxunto do Estado español das políticas de austeridade, austericidas. O propio Feijóo se na súa campaña electoral, cando gañou, se vanagloriaba de ser o que, ahora empeza a austeridade, non? Pois estas son as consecuencias, non? Eu creo que Galiza parece que temos o peso en riba dunha especie de maldición histórica, non? Esa especie de éxodo do que fala xa dixo unha vez aquí, pero penso que un dato que o simplifica todo. O século XIX, Galiza tiña máis poboación que Cataluña, ou seja, Cataluña duplica a poboación de Galiza. O éxodo secular, do que fala, ademais, que lle lín a Miguel Anxo Murado en Outra idea de Galicia, que lín ese libro, fala moi ben de todo ese momento, e como parece que, tamén Galicia, por debaixo de Irlanda, pero dentro da Europa Occidental, son berce de migración masiva, non? Parece que iso é descapitalizar completamente o país e hipotecar o futuro, e que iso é inaceptable por completo. O paso que non dimos foi ter todas as tecnolóxicas aquí metidas, non? No país, que foi o que se quedaron os irlandeses. Antón, sobre esta proposta que tedes da renta mínima, vai enfocada a este tipo de situacións? Vai enfocada para ese tipo de pensación en moitas outras máis. O que quería decir é que, o que dixo Millán, é que parece que o que non sai na prensa non existe. O que non con ese nome, levase falando no Partido Socialista desde fai montes. Creo que xa da conferencia política aquela que fixo o eurodiputado e tal. Eu creo que non é unha renta básica como a que propón Podemos, porque non creo que sexa sostible neste momento na economía española, pero eu creo que temos que acercarnos o máximo posible ante iso, ante as axudas a todo o problema social e dramático que ten este país, que é moito. Eu creo que esta proposta é viable, non sei. Eu creo que non é viable agora mesmo a renta básica nen Galicia nen España, pero eu creo que o modelo que propón o Partido Socialista pode mellorar moito a vida dos cidadáns. A ver, na cuestión da renda básica, teño que admitir que teño as miñas dúbidas, pero hai economistas, incluso os economistas de esquerda, que dando un punto de vista das súas escolas de pensamento, inciden en que efectivamente a renda básica sí que é unha renda viable, porque é unha renda prácticamente para consumo que reactiva a economía. Por lo tanto, xa a propia renda mínima esta de inclusión que propón o PSOE, que existe tamén outro tipo de figuras moi parecidas, que xa levan 30 anos en Euskadi, e que deron moi bons resultados, implementadas, todo hai que dicilo, polo Partido Nacionalista Vasco, un partido supostamente de dereitas, e que logo ten os maiores índices de prestación social, de creación de emprego, de políticas activas, de xubilacións, e que ten os maiores índices de desenvolvemento europeos, e logo un partido que algúns cualifican de dereitas. Pero na cuestión concreta, eu creo que hai que reaccionar dentro do pequeno marco competencial que existe dentro da Xunta de Galicia. Eu creo que
hai que fomentar políticas activas de emprego a nivel juvenil, hai que fomentar o emprendemento, creación da xanela única, deduccións fiscais para a creación de empresas de mozos e mozas menores de 30 anos, axudas incluso directas á creación de empresas, moito máis colaboración público-privada ao ser da propia facultade, axudas nas propias prácticas conveniadas con centros de traballo, Un plan para o retorno tamén, non? Porque un temos plan para o tantos retorno, mozos fora. e de captación, iba a concluir, é moi importante, de captación deses talentos que marcharon de Galicia porque non había I+D+I nas universidades galegas, que non había I+D+I nas empresas, que polo tanto compre un plan na Xunta de Galicia para que retorne esa mocidade preparada ás universidades, ás empresas, porque realmente é quen pode levantar este país. Pódese facer cousas dentro da Xunta de Galicia. Entendo que hai cartos limitados, pero tamén hai prioridades. Entón, esas prioridades, con eses cartos limitados e con ese marco competencial, dende logo que se poden facer moitas cousas para que non teñamos que ler novas, como 9 de cada 10 mozos galegos en paro non recibe prestación, novas como que miles de mozos e mozas teñen que emigrar, e novas que existe unha precariedade total e absoluta que dá noxo e vergoña e que dá ver a sociedade na que vivimos. Unha sociedade que trata mal as súas persoas mozas, pois, dende logo, non ten ningún pizco de humanidade. É todo máis simple, eu creo que é todo máis simple, é facer políticas públicas, porque a Xunta non ten política pública. Prácticamente, falamos fai unha semana que estivemos do lácteo, non hai política Xunta, Xunta non ten nada. Absolutamente non fai políticas públicas. E o que eu creo que hai que facer é implantalas desde o minuto 1 que se poda facelo, desde os concellos, desde as diputacións. Eu sei que os cartos non son todos os que podamos ter, pero eu creo que desde o minuto 1 hai que facer iso en todos os ámbitos da administración. Unha cuestión, o tema da renda do PSOE, que antes se me esquecía, é evidente unha reacción a Podemos. Non hai máis pronto, ainda que dicías, é unha reacción a Podemos, porque ainda que se recollía moi explícitamente en algúns programas electorais, evidentemente a súa introducción na xenda con toda a parafernalia que ten, o envío a medios de comunicación, a súa presentación, é claramente para dicir queremos parar este tipo de posicións de Podemos e para tamén chantalle algún tipo de electorado. Hai algunhas cuestións onde, coincide co PP e tal, pero ahora o PSOE creo que os seus asesores están vendo que non vai recoller ese voto centrista do PP que vai ir a Ciudadanos e que, polo tanto, non lle queda outra que medrar polo centro-esquerda. Polo tanto, eso foi unha medida total absolutamente deseñada para intentar, digamos, recuperar certos votos do Podemos. Eu non sei quen compia quen, Pasa que eu creo que xa eu non sei que compia quen. Perdeu bastante credibilidade, non? Vindo do Partido Socialista, eu creo que moitos deses mozos que están nesa situación tan grave non van... creo que están mirando máis hacia outros sitios que hacia o Partido Socialista. Pero bueno, que mira quen Podemos ou PSOE Podemos. Non, eu digo, os mozos hacia a política creo que identifican perfectamente o que representa o Partido Popular e o Partido Socialista, e ven con desconfianza seguramente a outros partidos, incluído Podemos. Pero eu digo os dous, que no sentido de cando Podemos renuncia a aquela proposta de renta básica, entendo que para chegarse ao electorado do PSOE, e cando o PSOE saca esta medida, entendo que para chegarse ao electorado do Podemos, non? E agora non quen busca a quen? Fai un ano querían ir fora do euro, agora non queren ir fora do euro. O proceso de pragmatismo de Podemos é bastante evidente, non? Creo que, sí, por un lado, sí que hai... E de renuncia da plurinacionalidade, todo hai que dicir, nas súas eleccións primarias, que vaya por Dios. Vamos a ver, creo que o da renda básica, supoño que algún día habría que facer tamén un monográfico aquí ou falar con xente especialista sobre o tema. Eu entrevistei fai un ano a Daniel Raventós, que é un dos máximos especialistas no Estado español, sobre isto que saliu publicada en praza pública. Bueno, eu creo que el ten perfectamente concebido que sería aplicable, que ademais xeneraría postos de traballo, etc. En canto aos mozos, todo o que dixo Paulo, pois estou de acordo, é dicir, a política de mocidade hai na que concebir de maneira integral, non é só darlles esmola a través de axudas, etc., senón que ten que ver ca activación do mercado laboral, con unha situación xusta, con axudas á vivenda, ao final con activar a economía e con que esa economía, esa activación da economía chegue a todas as capas da sociedade, incluída a mocidade, que é cosa hai que tratar como cidadáns de primeira, non como xente, digamos, aparte os mozos, tal. Pois imos ir xa co terceiro tema, porque o que apuntaba Antón ao principio, que xa hai moito debate electoral en riba da mesa. Sara, de que vai esta última proposta do Partido Popular? Pois
Pois o relatorio encargado polo presidente da Xunta, por Alberto Núñez Feijóo, tras o revés electoral do 24M para renovar políticas e actitudes no Partido Popular, será presentado mañá oficialmente, pero anticipa dúas rebaixas tributarias en Galicia pro vindeiro 2016. Unha, xa coñecida dende a fin de semana, será a do gravame de sucesións e doazóns, e outra, que os populares acaban de facer pública, a do imposto sobre a renda das persoas físicas. No documento, os conservadores abogan por reducir o tramo autonómico do IRPF, se ben non especifican en que contía nin se desa mingua se beneficiarán ou non todos os contribuintes. Segundo fontes extraoficiais, todo iso dependerá de canto suban finalmente as transferencias do Estado á Xunta o próximo ano, algo que se coñecerá esta noite tras o Consello de Política Fiscal e Financiera convocado en Madrid, e tamén dos cálculos de recadación propia que está a elaborar a Consellería de Facenda, así como do presuposto que o Executivo galego queira dedicar a novas medidas sociais, e tamén da magnitude de recuperación de dereitos pros funcionarios. Pois máis medidas, neste caso sucesións e doazóns por unha banda e o imposto do IRPF pola outra, un ten que ver coas rentas que se herdan da familia, outro ten que ver co traballo. A partir de agora, nada de decretos de disolución do Parlamento. As eleccións empezan cando o señor Feijóo sale pola tele e di imposto de sucesións. Dende os 2009, as eleccións empezan cando el sale na prensa e di que vai a reducir o imposto de sucesións. É matemático. Empezan as eleccións para el cando saca o imposto de sucesións. Non sei se esta vez va... Se sempre se reduce, chegará a cero, ou que? Non, pero non o reduce, nunca fai nada. Sempre o di que vai facer nas eleccións europeas tamén. Estás a favor de reducir o imposto? Eu sí. Sempre está co mesmo tema. Son as eleccións autonómicas, son as eleccións europeas. Bueno, que máis estaba afectando esta subida do imposto era as familias con moi pouca renta, non? Estamos saindo datos de cantidad de familias que un en Madrid pagaba 1.500 e que pagaba 26.000. Renunciaron ás herdanzas porque non poden pagalas. Paulo. A ver, eu de partida teño unha posición bastante clara, explícita respecto da política impositiva. Eu estou a favor de subir os impostos. Eu digo, evidentemente non todos, pero estou a favor de subir os impostos. É dicir, estas medidas, porque estos son modelos de Estado, evidentemente non estou a favor de subir o IVA, non estou a favor de subir os impostos indirectos que gravan o consumo, non estou a favor de subir o IVA do pan, dos produtos básicos, estou a favor de subir, por exemplo, o tramo autonómico de IRPF para rendas altas. Eso creo que xa non referencia a Constitución española, declaro Misoela, non? Pero, a ver, de partida, aquí hai dous modelos de Estado. É dicir, un modelo do Partido Popular e, por veces, ás veces, do Partido Socialista, dependendo a quen lle preguntes e dependendo con quen fales, non? Que é adelgazar o Estado mínimo, o individuo e a persoa que ese individuo ten autonomía para gastar no que quere e no que debe, que el mesmo pode tomar as súas decisións, que iso concordo parcialmente. Logo, outro modelo, que é o modelo socialdemócrata, que aboga claramente por esa fiscalidade progresiva, que os impostos que paguen máis os que máis teñen, que haxa, bueno, digamos, un modelo fiscal xusto, equitativo e redistributivo, que é un modelo fiscal que no Estado español non se desenvolveu correctamente, non? Entón, polo tanto, primeiro, anuncio de Feijóo de baixar o IRPF no tramo autonómico, vamos a ver como se concreta, porque se é exención nas rendas baixas, pois podo estar de acordo, pero mentre non se ataque o que é fundamental neste país, que paguen máis os que máis teñen, porque hai que manter os servicios sociais, hai que facer estradas, hai que facer hospitais. Se non se recauda, despois non se pode investir en cousas como que falábamos. Non se pode investir, e o que decía tamén o fraude fiscal, non? Entón, polo tanto, aquí contrapoñemos dous modelos de sociedade, dous modelos de Estado e dous modelos de recaudación. Dicir, desde o punto de vista electoral, que se vai baixar os impostos, ou facer, ser sincero, dicir a verdade, que imos subir os impostos a rendas máis altas porque temos que manter un estado de benestar e hai que crear... E cas sucesións, Paulo Carlos, que farías? Pois depende, eu creo que non establecería... Porque todos temos moi asociado que o progresivo no IRPF é que paguen máis os que conforme suben as rentas, pero na cuestión das sucesións
É certo que históricamente se asocia máis como un imposto a que máis grava é aos ricos, pero tamén afecta a aqueles que non teñen casi nada, non? É un imposto trampa, ao final afecta rentas en medias e Están básicas. a parte de seccións tamén, non? Hai un tramo mínimo de sección, pois habría que reformular, eu entendo evidentemente. Eu por eso dicía que o que había facer con sucesións para mí non é baixalo, é completamente eliminalo e cambialo por outro sistema complementario de patrimonio, obviamente, pero o imposto de sucesións tal como está neste país é unha trampa para as clases medias baixas, porque o que non paga ao imposto de sucesións son as clases altas. Ese imposto supostamente Para os que teóricamente está dirixido. Teóricamente eran os que tiñen que pagar a poñer a pasta na mesa, pero parece que non é así. Ben, eu non son un especialista en dereito tributario, non? Pero, polo tanto, non coñezo... Como politólogo... Hasta que se coñeza a medida e os tramos e a quen afecta, hasta que marxes, etc., non vamos a falar. Ademais, como xa como dixo Sara, está condicionado ás transferencias que se fagan dentro do Estado hacia a Xunta. Polo tanto, o mellor todo queda, pois eso, no que o Partido Púnico está tan habituado a facer, que Colliches a coletilla, xa non as soltas. Quero que se sepa ben, porque, bueno, hai que seguir Unha mágoa que hoxe Diego Gao non puidera estar aquí, claro. Xa o traía preparado, non teño que dicilo, para incidir en él. Bueno, o caso, 31 de agosto, que están moi aquí. afeitos evidentemente, como en todo, non? Neste caso é populismo tributario, noutros casos é populismo punitivo, é dicir, cando hai un caso sangrante de algún caso de maltrato ou dun asesinato, etc., inmediatamente ao día seguinte queren implementar a cadena perpetua, entonces póñense a facer populismo punitivo. Pois aquí, cando veñen as eleccións, din que van baixar os impostos, porque ademais así asocian a recuperación económica, pero despois, cando ganan as eleccións, non é só que os baixan, senón que os suben. Entonces estamos... Suben o IVA. Suben o IVA ou suben o que faga falta, porque non teñen límite a hora de xa sangrar a estamos xente da baixa. no final da mesa de debate de análise, xa ven enseguida a charanga compostelana, pero, bueno, como esta semana xa despedida esta volta nosa do 31 de agosto, nada, pedirvos unha opinión de como albiscades ese segundo tramo, para eu pensar en agosto como teño que enfocar o programa, ese segundo tramo de ano, que agardades políticamente e socialmente do outono inverno que temos por diante. Nada, que colles unhas boas vacacións, porque o que ven en setembro vai ser moi movidito, dúas eleccións moi importantes próximas, e logo, despois das catalanas e das xerais, xa ven o debate das galegas. Ven as galegas, por aquí vai che pasar moita xente a partir de agora. Sí. Moita. Sí, bueno, evidentemente que pases moi boas vacacións, que viñas coas pilas cargadas, o panorama político que nos espera interesante, a vez esperanzador, non? É dicir, as eleccións catalanas, esas eleccións onde se vai votar democracia ou reacción, eu creo que, sen pretender ser simplista, non? Pero estamos vivindo un proceso democrático emancipador que se está abrindo paso por esa ciudadanía activa e que non pode ser parado por forzas que, ao fin e ao cabo, son reaccionarias e que todos os dereitos que se foron conquistando como o dereito de autodeterminación. Pero ese é outro tema. E logo, na cuestión das eleccións xerais, expreso un desexo. Levamos cun culebrón todo bravo. Expreso un desexo. Vai ser complicado, pero eu creo que todas as forzas políticas, alén do Partido Popular e do Partido Socialista, deben chegar a un acordo para concorrer de xeito unitario ás vindeiras eleccións, forzas políticas, pero traccionado e empurrado pola ciudadanía, que ten que ser a verdadeira protagonista. Unha organización, un partido político instrumental ou como se chame, de adscripción individual, que forme un grupo parlamentar nacional galego onde teñan cabida dende a xente da Nova, de Podemos, de Compromiso por Galicia, de Esquerda Unida, de BNG e de todas aquelas persoas que queren outra política social e económica e que queren que Galicia teña voz no Estado. Ese é un desexo, vexo complicado, pero polo menos antes do novo tempo político, do novo curso político, pois expreso aquí de xeito explícito. Queda grabado, o sea que... Todo o mundo despois xa vendrá o grupo mixto, non? Era así. Ben, pois iso, que pases unhas boas vacacións, que as pasemos todos. Non caramel. Ti tamén, non? Que as pasemos todos. E que, nada, o que espero do próximo do vindeiro curso político, pois un pouco que xa mencionaron, non? Veñen as catalás, a ver o que pasa, a ver se España sigue sendo España ou non. É dicir, a ver o que acontece ca lista
fiscalista independentista, e que percorrido vai ter iso, que efectos xurídicos e políticos vai a ter, cal vai ser... E que influencia sobre as eleccións xerais tamén, e que papel, perdón, Millán, que papel vai ter Podemos nas eleccións catalás? Porque o papel de Podemos nas eleccións de catalás pode ser moi fastidiado, non? Porque incluso algúns medios de comunicación van utilizar a Podemos como parapeto contra o independentismo, xa están utilizando. Xa xo digo eu, Gemelos antes outro día, dicía, sí que Spot, PSC, Ciudadanos son os votos que hai que contar contra o independentismo. Incluíos no... O PP xa nigo metía, Gemelos Santos. O que a mí me parece un erro, porque eu creo que esa xente simplemente está pola democracia, é dicir, porque se manifeste o dereito de autodeterminación, outro caso é que despois cada un exercerá como boamente poida. Neste caso, este españolismo exerce aquel dito de antes roja que rota, non? Efectivamente. O caso, que, bueno, veremos o que acontece, cal vai ser a reacción do Estado ante o que el califica de desafío, pero que eu creo que pode abrir unha vía para a democratización do Estado español no seu conxunto, é dicir, que a República pode vir pola independencia de Cataluña, non? É posible. Eu espero que así sexa. Nada máis. A independencia de Cataluña, dis? Se o povo catalán o desexa, sí, claro. Algo se les hai entre os dous porque se va... No, é que non teño nada que dicir a iso. Pois sí, Millán. Outra cousa que despois hai un conflicto xurídico que resolver. Sempre a vanguarda, non? Neste caso é a cuestión de independencia, pero mesmo esta semana víamos o tema dos animais en circos. Bueno, sempre Cataluña parece que vai un paso por diante nos debates democratizadores da nosa sociedade. Moitas gracias aos tres por estar aquí hoxe, vexo-vos a volta, imos con algo de música da Charanga de Compostela.
Non hai festas sen música na rúa e por iso este ano nas festas do Apóstolo haberá tamén charangas. Neste caso falamos coa Charanga Compostela, que se formou como charanga en abril de 2013, sendo varios componentes amigos coñecidos de bandas de música populares de Galicia ou de outras charangas e agrupacións. Sen apenas darse conta, pecharon ao redor de 40 actuacións, a primeira tempada por toda a xeografía galega, aumentando cada ano en número de actuacións e tamén en ámbito territorial. Son moitas as festas de interese turístico nacional nas que participaron, pero se cadra poderíase destacar apetitosas ofertas que se están a levar a cabo, como a participación no desfile de St. Patrick's Day en Nova York. A agrupación vén de participar en Poza do Sal, en Burgos, nun festival nacional de charangas, en representación de Galicia, competindo con outras 14. A Compostela veu para a casa con 3 premios, 2 de mellor charanga, un outorgado polo xurado e outro polo público, e tamén o de mellor solista, que foi para Ricardo Pedrales, de Brión. Pois moitas gracias, Sara. Xa está comigo por aquí Andrés. Boas noites. Bueno, víamos esas imaxes ahora ao principio. Onde era isto? Poza de la Sal, en Burgos, foi no festival que se fixo en maio, primeiro fin de semana de maio, bueno, como ben dixo a vosa compañera. A ver se te poñen a ti, porque estou aí pinchado en pantalla. Non pasa nada, non son nada fotoxénico. Pero si, era no festival... E agora estamos os dous. Era no concurso no que participamos. Bueno, contanos, como un concurso destes? Porque eu hoxe cando descubrín, preparando con Sara, que había concursos de charangas, eu a charanga asociaba a festa máis anárquica, se queres, non? O punto máis anárquico dunha festa, pero que é un concurso, quer dicir que este anárquico pouco. Está se levando a cabo en varios sitios da xeografía española, xa non como concentración de charangas, sino tamén como concursos, o sea, ahora xa hai premios, xa hai de todo, non? Participan charangas de toda a península, incluídas as islas, e nada, pois a nos convenceronos para actuar e foi casualidade. E como naceu a Charanga Compostela? Charanga Compostela naceu en 2013, como ben dixo, en abril, e naceu porque somos varios amigos que queríamos formar unha charanga, que xa estábamos rodados xa de música, de bandas de música populares, charangas, agrupacións diversas, e decidimos montar unha charanga que levara o nombre de Compostela, porque non había ningunha, e dixemos, bueno, este é o momento e fagámoslo. Ti, Andrés, tocas o saxo, como un músico di, pois eu quero dedicarme a charanga, ou cal é o proceso? Ou estás noutro estilo musical? Non, estás en outro estilo musical, o sea, a ver, cada persona nace musicalmente pois do que está rodeado e todo. Eu, por exemplo, na charanga, penso que casi todos nacimos por parte das bandas de música, e entonces aí vaste metendo un pouco en agrupacións máis pequenas que teñan outro estilo de música, outro estilo de festas incluso, e máis no teu ambiente máis xoven, máis de festa, entonces aí é cando nace a charanga, digamos. E cal é o segredo? Porque eu hoxe pensaba, claro, as charangas sempre te tocan esa canción mítica, non? que sabes tatarear, pero como distinguides, como discernides cal é esa canción mítica que queremos escoitar da que non? Pois porque sempre en algunha festa alguén che ven e che di tocade esa que di na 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 e diste, vale, eu conozco por este nome, pero son esto, pois dime na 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 na, eu conozco, entonces é cando ya dedicamos. Cando dedicades. Cantos sodes na charanga? 10. E, bueno, basicamente eventos... Si, somos dous percusionistas, con dúas baterías con carros móviles, con rodas e tal, unha latina e outra unha batería, depois somos 4 saxos, 2 altos e 2 tenores, 2 trompetas, un trombón e unha tuba. Antes preguntabache ao principio por esta modalidade descoñecida dos concursos de charangas, pero vaya se existen, e ademais no vosso caso con moito éxito, non? 3 veces campións de España. Pois, bueno, 3 veces no mesmo concurso, no mesmo ano, que foi este ano. Era a terceira edición que se facía do festival, do concurso, e nada, somos a primeira vez que vai unha charanga galega, e tivemos a sorte de chegar e encher, non? E existe algunha canción típica galega ou mítica galega que, digades, esta de charanga? Ou non, ou nunca formulaste neses termos? Non está aínda moi estendido eso, pero bueno, teño escoitado moitas charangas, sobre todo algunhas de Pimpinela, Galicia, esta sí que se teñen tocado moito, pero bueno, non hai ningunha canción que chegue ao extremo de decir que
Paquito Chocolatero conoce todo o mundo, pois, por exemplo, pois Sí. non hai ninguna galega de momento que... Bueno, o tema de xénero tamén, que é algo que estamos aquí moi atentos. Sodes todo homes. Por que? Todo homes. Pois porque naceu así e foi así nada máis, non ten nada que ver, nin discriminamos as mulleres, nin nada polo estilo, o sea, foi porque éramos os amigos que nos reunimos e coincidiu así, si chega a coincidir que hai un par de mulleres, pois tampouco nos iba a importar, non discriminamos. Bueno, nada, contanos, estamos na festa do Apóstolo, Sí. xa levamos 10 días de festa prácticamente, ainda quedan 5 xornadas. Sí, ainda queda algún. Por onde vos podemos atopar, en que rúas, en que plazas? Pois tocaremos o Venres 21, a partir das 9:30 ou 10 da noite, máis ou menos, e ata as, non sei, 2 ou 3 da mañán estaremos, sobre todo na zona bella, pois nas rúas míticas, Franco, estaremos en Cervantes, Rúa Nova, pois Rulando. Sí, non che podo dicir exactamente a que hora e en que sitio estaremos, Vai cacharanga, non? Isto de pero rular. que ente todo o mundo cacharanga e que nos siga. Digo que vai un pouco na filosofía Sí, da charanga, sí, sí. non? Empezar nun punto e... Sí, tamén vai en función da xente que haxa en cada esquina, en cada sitio. Tamén é verdad que Santiago é moi agradecido para eso. É verdad que en calquera esquina da cidade que te poñas a facer un pouco de ruido, xa enseguida a xente... Escoitas. Sí, a xente moi... E a planificación, tedes unha planificación así, digamos, anual, mensal, sabedes onde vades estar o resto do ano? Sí, tedes unha evidentemente idea? funcionamos por contratacións, sabemos máis ou menos onde vamos a estar, pero agora, bueno, non quero ser repetitivo, pero estamos no tema da crise e todo isto, pois as charangas suelen ser o último recurso para as festas. Entonces, se sobra algo, pois... Se non hai orzamento para traer unha boa orquesta... Pois unha charanga, que che fai o papel pois máis de calle, digamos. Entonces, digamos que non é animada, non? Claro, non a principio de verán, ao mellor tes unha serie de contratacións, pero acaba ese verán e ao mellor tiveches moitas máis das que tiñas a principio, non van surxindo. E permitesvos vivir profesionalmente? Esta pregunta sempre a fago, sei que é moi momento, incómoda. de momento, é bastante incómoda. Pero... De momento non. De momento témoslo solo como un hobby ou como... Non deixa de ser máis que eso. Eu sempre a saco porque, bueno, para que a xente coñeza a realidade das cousas, non? Porque sempre desde fora todo se ve moi bonito, sí, sempre. Sí, tocar nunha charanga sempre andades de festa, claro, pero eso leva un traballo detrás, non vivimos desto, evidentemente, cada un, hai persoas na charanga que sí que traballan de outras cousas, hai outros, a maioría, que somos estudiantes, realmente a charanga, pois, témolo para eso, é un hobby e nada máis, non, de momento non nos permitimos o lujo de pensar en ser profesionales desto, ganar nosa vida ca charanga. Pero bueno, notas un cambio despois destes premios e destes concursos? Sí, pero eu creo que ainda non somos conscientes do que foi eso. Vos ou a xente que vos contrata? En xeral todo, nin a xente. Si é verdade que ahora cando vas ás festas xa non te venden como xa non eres charanga Compostela, ahora xa eres a mellor charanga de España, polo menos durante este ano 2015, entonces xa esa... vendente como eso, claro, a xente que te contrata ten que decir, oye, que te contratamos a mellor charanga de España, claro. Non é ninguna, claro, non che está pasando pola porta unha charanga calquera, está che pasando pois campeóns. Pero sí que é verdade que algo notase, pero non, eu creo que co tempo se notará moito máis. Tema orquestas, como ves? Xa que sacaches, non somos o recurso cando non están as orquestas. Claro, porque evidentemente a diferencia de prezo... En Galicia hai moita afición ás orquestas, non? Pero a diferencia de prezo non se pode competir, o sea, é abismal, non digo que nós estemos baratos, nin moito menos falando de charangas, pero sí que a diferencia de... Que non necesitas un camión, por exemplo. No, pero a diferencia é abismal, é dicir, unha orquesta está nun escenario, está con as luces, sin facer fincapé en que pode quedar as orquestas de malas, nin nada polo estilo, a máis que co rebumbio que hai agora xa co tema das orquestas. Pero sí que é verdade que hai diferencia e a charanga pois é máis, pois, digamos, rúa vivilo máis a pé de calle ca xente que está na festa, outro é máis escenario, máis luces e máis... Ofrecen espectáculos diferentes, evidentemente. Equipo de son, equipo de luz... Claro, entonces é moi diferente. Bueno, isto de grupo de fans de Charanga Compostela existe? Por si non veste un momento fantástico para lanzar a idea. Eu creo que existe, pero existe porque estas orquestas agora utilizan moitísimo, pero existe en familia. Cada familia individual dos nosos músicos terá o seu propio club de fans, como é normal. Pero non temos, de momento, podemos ir empezando a facelo, pero non temos club de fans, nin nada, nin cosas oficiales, nin nada.
Bueno, Andrés, pois nada, eu deixaches a idea, polo menos. Así que tomen nota. Que tomen nota. Bueno, o venres a partir das 9:30, por todo o casco vello, por toda a zona bella de Santiago de Compostela, estará a charanga Compostela ben laurada que está. Estivo por aquí Cantigas e Agarimos tamén, estivo a banda municipal, ahora charanga Compostela, verdad que estamos tendo pois o mellorciño da música local por aquí. Pois nada, xa sabedes, moitas gracias, Andrés, por vir. vos. E nada, que montedes moita festa, que de eso se trata do Que venes. teñamos éxitos de tamén. montar festa e arrastrar moita Que xente. xente disfrute tamén, que é para iso que montamos. Pois moitas gracias. Nada, vos. Bueno, pois ímonos con máis música da charanga de Compostela e mañán con máis afiando a partir das 10:45 da noite. Sede felices. Boa noite. rodando todo ese tempo por Galicia adiante, moi contentos, e hoxe a experiencia, pues bueno, fenomenal. Contentos especialmente de poder contar aquí, no concello onde vivimos, que non é o máis habitual, bueno, celebrando o meu aniversario, ademais foi o mellor agasallo que nos puderon dar, moi contentos. O sea, estamos na Carballeda de San Lorenzo. Pola mañá aquí e pola tarde en San Lorenzo aí a 7. Sí, así que teñen outra oportunidade. Outra oportunidade máis.